grazas, muito obrigado por estar aquí hoxe. Ben, bueno, preparei un pouco a miña intervención en dous bloques. Primeiro, obviamente, pois agradecer, para mí é un placer estar aquí hoxe no Gómez Galloso, nunca estuvera, sempre é unha primeira vez. Sobre todo tamén con Antón Santos, presentando o seu libro, ben, bueno, pois, agradecido de estar aquí para presentar o libro. Entendo que, claro, pois, convidaronme en calidade de historiador, porque comparto escola formativa con Antón Santos, ¿no? na Universidade de Santiago de Compostela, na mesma familia, entendo, ¿no? de formación de historiadores. Estaba pensando, porque esta é unha das cousas que sempre se din nas presentacións, non? De que cando fui a primeira vez que conocín a Antón Santos, non? Ou escutei falar nel, eu teño que dicir que creo que a primeira vez que escutei de ti, creo que fui máis polo teu compromiso político, creo, que pola túa labor como historiador. Isto, obviamente, non di nada malo de ti como historiador, sino que di máis ben cousas malas de min como estudante de historia que era, porque, claro, eu cando a primeira vez que che coñecín ou que sabía que existías, eu estaba estudando historia, non? Estaba en Compostela, entre o ano 2008 e 2013, que falamos antes. Claro, eu antes de convertirme nunha especie de historiador económico que son agora, bastante materialista, ademais, dentro do enfoque, claro, hoxe vimos aquí a presentar un libro que é todo o contrario á materialidade. Que, bueno, incluso é algo atractivo neste caso, non? Contrapor, non? As perspectivas máis materialistas da historia coas perspectivas máis culturais da historia. Eu, antes de convertirme nun historiador económico moi materialista, de dame igual as ideas, o que quero saber é canto hai de cousas no mundo, cando me iniciei na investigación, iniciei-me facendo traballos culturais tamén, non? Análisis culturais. En historia. E analizaba con Lourenço Fernández Prieto, que fui, por outra banda, o noso pai intelectual, a mellor, non sei se dicirlo así, supoño que sí. Empecé estudando, pois, a creación de discursos de identidade, neste caso, o discurso de identidade labrega, a través de formas patrimoniais, non? Porque o patrimonio, non? As figuras patrimoniais, as estatuas, Bueno, eu concretamente o que analizaba era a musealización popular de maquinaria agrícola, non? Como vehículos de discurso identitario, non? Cando ti pois, restauras un arado, non? O pintas, o pos nunha parede, está dicindo algo, non? Quero dicir, eu pinta aí, non? Mais ou menos. Entón, eu iniciei-me con estes estudos, alá polo 2012, por aí, máis ou menos 11, e aí foi cando coñecín tamén pois, a faceta, neste caso, de historiador de Antón Santos, e foi cando descubrín a súa tese de investigación, que ademais, pois, hoxe vese aquí editada en formato libro. Ademais, polo teu compromiso político, a túa tese, por ese motivo, durante moito tempo, non puido estar disponible. Bueno, sempre estuvo disponible, depositada na Universidade de Santiago de Compostela, no depósito da universidade, que pode ser consultado por calquera persoa, pero prácticamente ese era o único sitio onde eu, polo menos, podía acceder a ela. E tiña que traballar con ela, porque é unha tese que ten que ser usada para se te faz unha serie de preguntas sobre a historia de Galicia, sobre o discurso, sobre a identidade. Entón, eu durante moito tempo, fastidiábame, tiña que consultar a túa tese e non podía acceder a ela. Porque, insisto, que non había copias, fui literalmente secuestrada, entendo. Entón, obviamente, alegro-me bastante que hoxe teñamos aquí, por fin, a tese xa editada. Eu, cando me enterei que editabas en formato libro, alegrei-me bastante, porque, por menos, temos a garantía de que agora podemos consultala e xa non temos preocupacións, de que, bueno, tivermos que ir ao depósito da universidade a consultar a única copia que hai disponible,
ou cousas así, non? Ademais, teño que dicir que eu a única copia que mantilla da túa tese en PDF, que, insisto, que eu creo que lle faltaban partes polo medio, era un desastre. Entón, estabas lendo a súa tese de investigación, de repente faltaban 15 páxinas polo medio, entón, en fin, era un desastre. Entón, pois eu penso que pois é unha alegría, non? Que agora este a tese xa editada en formato libro. Entón, isto é un pouco o que tiña que dicir así de primeiras, non? Sobre este libro, sobre esta presentación. Despois, un pouco reflexionando sobre pois, cal é o contributo, non? Que me preguntabas un pouco así para preparar a presentación deste libro a cultura galega, non? A cultura galega en xeral. Pois estuve reflexionando un pouco, non? Sobre, bueno, pois, de onde ven a tese, a tese de investigación ou este libro, onde se marca. E como decía antes, claro, compartimos os dous unha escola formativa en común, non? Que é a Escola de Historia Agraria da Universidade de Santiago de Compostela, o Grupo Istagra, que é unha escola de formación en Historia, como digo, bueno, que ten xa un percorrido bastante longo, e que, ben, eu creo que o máximo contributo que neste caso fai a escola e fai este libro, creo, a sociedade galega en xeral, é, sobre todo, a idea de que axúdanos a complexizar, non? O pasado, ou problematizar o pasado, non? Que quero dicir con isto? Eu creo que se non se problematiza, non? O pasado, se non se complexiza, tendemos a simplificar sempre ese pasado, non? Entonces, eu entendo que unha labor que facemos dá a sensación, non? Isto tamén é un pouco autoxustificación, non? Porque eu, afortunadamente, porque me gusta o meu traballo, pois podo dedicarme profesionalmente a ser historiador, e supoño que tamén é un pouco de autoxustificación, non? De decir, para que sirve o que estás facendo, non? Cando publicas un artigo, cando publicas un libro, que utilidade ten isto, non? Mais alá de, pois, non sei, pois descubrir cosas interesantes sobre o teu pasado, non? Pois eu creo que a utilidade é esa, a de problematizar, non? Porque insisto que se non o facemos, tendemos sempre a simplificar ese pasado. Facémolo todos e todas, e fano tamén, obviamente, as institucións, non? Que ademais teñen un poder bastante máis marcado e máis notable que os individuos, non? Para xerar o que Antón Santos analiza neste libro, que é o discurso, non? Discurso de identidade e discurso nacional, por exemplo, non? Entonces tendemos a, insisto, se non xeramos preguntas que tensionan o noso pasado, non? Que confrontan o noso pasado, que descubrimos cousas incómodas, falábamos antes, igual eu penso que esa idea, hai un comentario aquí que igual vai a ser máis adiante. Se non o facemos, pois eu creo que non nos entendemos ben hoxe en día, quero dicir, non? E se non nos entendemos ben hoxe en día, pois dificilmente podemos proxectarnos cara ao futuro. Entonces, a min dá a sensación un pouco de que o contributo que neste caso ten esta escola de historia agraria, de historia rural galega, que, pois, eso, a Universidade de Santiago de Compostela xa se leva desenvolvendo desde fai bastantes anos, desde Ramón Villares, entendo, non? Que é como o gran, promotor da renovación historiográfica, pois, na Universidade de Santiago de Compostela, é, pois, esa, a de problematizar, non? Tensionar o pasado, descubrir que o pasado non é tan sinxelo como todos fomos víctimas, ou todos fomos culpables, ou non, blanco e negro, non? Modernizar, por exemplo, unha idea que está aquí, que atravesa o libro constantemente, é a idea clásica que, ademais, está en todos os lados, de atraso e modernización, non? Rural-urbano, quero dicir, tamén é outra contraposición clásica nas discusións que hai sobre a historia de Galiza, non? Entón, contributo, insisto, salirse desas dicotomías fáciles, non? Desa simplificación, e tensionar, problematizar. E como se fai iso? Pois a través de traballo
investigación histórica, fontes, método e investigación. E a través deso é o que, bueno, que eu penso que Antón Santos é o que fai, porque é unha tese de investigación no fondo, este libro, pois axúdanos a iso, a descubrir que o noso pasado é moito máis complexo do que tendemos a facer, que non pasa nada, tampouco temos que sentirnos moi culpables, porque ademais, insisto, que a tendencia natural das persoas e das institucións, insisto, é a simplificar o pasado, perdón, por non sei, igual estou sendo moi reiterativo con esta idea, pero a mí parece que é como o leitmotiv que sobre o cal me gustaría un pouco, pois, explayarme nesta presentación deste libro. Entón, esta é un pouco a cuestión. E, ademais, eu refírome a que un exemplo, por exemplo, se non entendemos moi ben ao que me quero referir con isto da simplificación do pasado, é, por exemplo, o exemplo da idea do atraso, de que o mundo rural galego era un mundo atrasado, de paisanos que non sabían moi ben a onde iban, non sei que, a vaca. Esa idea do atraso opera actualmente nun sentido político e nun sentido económico. No sentido político, a idea do atraso inhabilita. Por exemplo, quen nunca escoitou a idea de pero onde vai a Galiza independente se non vos podedes valer por vos solos? Que faríamos nós sin España? Quero dicir, non somos capaces de valernos por nós, porque vimos dun pasado que é atrasado, non somos capaces de ser. Entonces, a idea do atraso, simplificadora, opera políticamente. Entonces, se queremos combatirla, con investigación histórica, faise, porque investigas históricamente é o que hai non é atraso, que é moito máis que atraso. No dinamismo, hai cambios, hai xente con moitos cartos, xente pobre, hai cambios, hai un pasado complexo, non é atraso. Entón, unha forma de derrubar esa idea é, insisto, con investigación histórica. Entón, a idea de atrasos é simplificadora, inhabilita políticamente, tamén inhabilita económicamente. Isto, por exemplo, a ditadura franquista fixo moi ben. O atraso, dende un punto de vista económico, legitimou a ditadura franquista, porque, claro, ata que non chegou Franco cos pantanos, e que a seguridade social, e que a industrialización da agricultura, pois, onde estábamos nós, que o mundo rural galego, vaya por Dios, a vaquiña, non sei que, o atraso. Entón, eu poño aquí o exemplo, insisto, de como opera a tesis simplificadora do atraso no aspecto político e no aspecto económico. Grazas a Franco, vivimos mellor. Esta é a idea. Entón, como se combate, insisto, esa idea? A mí dá a sensación de que con investigación histórica. Ademais, eu creo que temos a sorte, e xa vou rematando, de que neste caso a investigación histórica rigurosa está do noso lado, no sentido de que problematizar, tensionar, descubrindo os lados claros, pero tamén os lados oscuros do noso pasado, da nosa nación, amosa un pasado moito máis rico do que pensamos, do que tenemos a pensar, e axúdanos, insisto, a entendernos moitísimo mellor actualmente, e, polo tanto, a ser moito máis imaginativos de cara a pensar hipotéticas tesis futuras acerca do que queremos ser e a onde queremos camiñar. Entón, eu creo que non hai que terlle moito medo a tirar da manta, neste caso, a nivel histórico, e creo que este libro, un pouco así por rematar a minha presentación, é o que fai, basicamente, tensionar. Entón, animo, evidentemente, a que compredes o libro, por favor, e que o leades, porque, pois, ides ver como o pasado vai a coller luz e como imos ver un pasado moito máis rico, moito máis tensionado, moito máis dinámico do que habitamos pensar, e iso vai nos, creo que, a beneficiar a todas e a todos. E nada máis, eu creo que hasta aquí podo dicir.
Bo día, obrigado Bruno. Non nos coñecíamos, pero por esta especie de espazo que cría a historia e o pensamento, pois coñecíamos durante anos sen coñecernos, non? Que é o que acontece cando estás en diálogo, unha obra está en diálogo con outra obra, non? Unha inquietude política está en diálogo con outra inquietude política. Bueno, tamén quero agradecer moi sinceramente ao Gómez Gaioso este convite. Os historiadores temos esta manía de, cando imos a un sitio, velo históricamente. En Coruña naceron moitas cousas importantes, non? Eu penso, falando xa como nacionalistas, porque eu penso que o historiador non debe ocultar o seu billete de identidade nin a súa identidade política, pois temos que ter esta sensación de que traballamos por algo moito máis grande que nós, non? E damos continuidade a iso máis grande. Bueno, ten moito mérito, ademais, que este centro social leve xa 2 décadas, se non me engano, non? Máis de 2 décadas a ver. Estamos tamén nun tempo, xa sabedes, de revolución tecnolóxica, no que están mudando os comportamentos persoais, os comportamentos políticos, e o feito de encontrarnos físicamente é cada vez máis desafiante, case ata heroico a veces, non? Sabemos que costa convocar, costa vernos, costa falar, porque todo o facemos a través das pantallas. Entón, a seguir nesta liña. Bruno falou da historia deste libro, explicouna moi ben. Eu quería tamén esclarecer que detrás dun libro non está só un esforzo individual, neste caso hai toda unha estrutura, vamos chamarlle militante, de xente que se dedica fundamentalmente ao traballo intelectual, que é Clara Corbelle, pois que fai posible superar todas esas fraquezas que ten o individuo e todas esas debilidades e todos eses atrancos para darlle as cousas unha dimensión maior. Este libro está entre vós, pois, fundamentalmente gracias a esta xente, non? Que agora ven de editar tamén o segundo título da colección, penso que vai estar xa nas librerías, ou está xa, non? A obra de Pablo Pesado, que é un xove investigador. Entón, entrando no miolo, eu sempre tentei facer historia medio cabalo entre as achegas académicas e os movimentos sociais, as necesidades ou as preguntas que se colocaban os movimentos sociais. O meu movimento sempre foi o independentismo. Entón, detrás das obras que eu fago, do traballo que eu me plantexo, está sempre a interrogante sobre a nosa nación. Porque unha nación, e porque sendo nación está na posición que está, no plano político e identitario. Cando eu escribí esta tese hai 20 anos, é unha obra de xuventude, en realidade, non estaba de moda a terapia, era casi un tabú. Agora sabedes que é moi común, non? A terapia parte da cultura xeral. Entón é moi común nas persoas autoinvestigarse, non? Recuar a infancia e reparar nos detalles miúdos e a partir deles intentar dizer, por que estou aquí? O Bruno explicaba moi ben, non? É dicir, históricamente. Como vamos a saber que retos temos hoxe, que posibilidades, que potenciais e que atrancos se non sabemos de onde vimos, quen somos. Entón, para min, detrás de todo o discurso histórico feito no país e autocentrado no país, está esta cuestión, en realidade, quen somos, por que estamos aquí e que nos condicionou. Eu, esta gran pregunta, apliqueina a imaxe que o noso país elaborou a cabalo entre o século XIX e o século XX sobre o labrego, non? Que é un pouco, como dicía un historiador, o labrego etnia, digamos, a esencia da galeguidade. Para os galeguistas, por suposto, pero tamén para outros sectores políticos que nada simpatizaban ca nosa causa, non? Digamos que durante moito tempo, bueno, Bruno do Rural, e podelo comentar, non sei até cando durou isto, quizá dos anos 70 ou así, dice, Galiza foi labrego, non? A nivel externo ainda é, non? Pero a nivel interno era prácticamente unha identificación monotemática, seguramente moi injusta que Galiza costeira, non? Moi oscurecía outras dimensións, pero aí estaba, aí funcionaba. E, bueno, a historia, plantexada desta maneira, este libro e libros semellantes, poden satisfacer dous intereses distintos. O que eu chamo un interese horizontal e un interese vertical. Eu, por interese horizontal, refírome a que hai un atractivo da disciplina histórica que é coñecer datos.
coñecer datos, non? Coñecer lugares, coñecer persoas, coñecer biografías, coñecer procesos, non? Un pouco o relato na súa fasquía máis superficial. Que é un pouco como unha especie de coleccionismo, como podes equiparar tamén como o deseño dun mapa, non? Saber colocar os elementos encima da mesa, situálos e darlle unha xerarquía. Esa é a historia que satisfae, digamos, a maior parte dos consumidores, non? Os que len, pois, por exemplo, libros que explican a orixe da súa localidade ou da súa parroquia, ou os que procuran a súa xenealoxía familiar, non? E despois hai unha historia que dá un segundo paso que é un pouco máis ambiciosa e máis difícil, penso eu, de afrontar, que fai preguntas verticais, que vai a acabar, que vai ao fondo, que vai a facerse preguntas difíciles e a respondelas. Neste caso, a pregunta que eu me facía e que aparece no libro é por que a identidade galega é unha identidade labrega? Tamén preguntarnos se iso foi excepcional de Galiza, porque noutras conversas noutras palestras que compartín con Bruno, pois el oportunamente preguntaba, pero que país durante certo tempo histórico non tivo na súa esencia os labregos, non? Falamos de Irlanda, falamos de Cataluña, falamos da França. Podemos debater sobre iso. En todo caso, estas dúas abordaxes intento que sexan simultáneas e vou explicar, digamos, nestes aproximadamente case 60 anos, 50, 60 anos dos que fala o libro, que sucedeu para que o labrego galego se colocase como emblema da identidade e como, digamos, interlocutor necesario que dirixirse por parte de todos os sectores políticos. E de todos os sectores políticos falo desde a esquerda radical da época, que era o movimento obreiro, até a dereita radical, que era o fascismo, despois nacionalcatolicismo, pasando por todas as versións do liberalismo e, por suposto, o galeguismo e o nacionalismo. Bueno, acontece que o labrego, digo masculino porque non a labrega daquela, pois comeza a ser cidadán, vale? Entra na categoría do suxeito político do Estado liberal, vale? Un cidadán que comeza a ter, como os cidadáns propiamente da urbe, dereito a asociarse, dereito a sindicarse e máis adiante dereito a votar. E tamén é un cidadán que pola mobilidade social típica de finais do XIX pois entra en contacto coas grandes dinámicas que se producen no centro do capitalismo. Na nosa terra, fundamentalmente, sabedes, gracias á emigración, non? Que paradoxalmente a emigración é a que contribúe á formación de tantas sociedades agrarias. Entón, digamos que as élites ou as clases dominantes chega un momento no que se ven na obriga de interpelar ao labrego. O que era, se vamos aos textos históricos de principios do XIX, a mí facíame gracia porque me atopaba textos do XIX que decía en mi finca trabajan 2 patanes ou en mi finca trabajan 2 gañanes, pero claro, non é un insulto. Digamos que a maioría da ciudadanía estaba, valga a redundancia, fora da categoría da ciudadanía, entón eran rústicos, eran xente que producía alimentos e que vivían como bestas, non? Esa lenda negra proseguiu, pero ainda que proseguir, bueno, cuidado, son seres humanos, non? Participan, actúan, algúns alfabetízanse. Entón, hai que interpelalos, de acordo? E entón o labrego aparece como un protagonista máis do campo político. E ao mesmo tempo, nesta etapa que falamos entre finais do XIX e primeiros do XX, está comezando, digamos, un proceso ideolóxico ou cultural que ten algún paralelismo, creo eu, cos nosos tempos, con este 2026 que andamos, que, bueno, foi chamado de maneira así moi vaga a modernidade, non? Pero unha mudanza social que é unha mudanza xa antropolóxica, non? Digamos, esta sensación que temos todos e todas aquí nesta sala de que se están a remoer fundamentos moi fortes de como a sociedade e a economía funciona, esta sensación que temos tamén de que non sabemos o que vai pasar en 5 anos, non sabemos en que escenario nos vamos a topar. E isto, tamén para iso vale a historia, non? Para ver se cousas que vivimos hoxe xa se viviron antes ou non. E se vos dades conta, incluso aquí que falamos nun centro social, nunha sede dun movimento popular, e comentamos moitas veces entre compañeros e compañeras como antes estes tempos se están dando estes procesos, como unha especie de replegue identitario. O replegue identitario quere dizer
todo incerto vamos a amarrarnos ás certezas que temos en a liña o que decía Bruno, e que sexan certezas totalmente falsas, non? Pois aí está a extrema dereita, non? A certeza da soberanía nacional, do Estado, dos valores de España, do home de toda a vida, non? Pero tamén na esquerda radical, non? Volve ser a certeza da Guerra Fría, a certeza do marxismo-leninismo, a certeza do partido. Vedes que son replegues produto do desacougo, non? Ou pode haber o contrario, pode haber tamén apostas pois totalmente vanguardistas. Este é un mundo incomprensible, totalmente novo, e vámonos lanzar como se lanzaban a primeiros do século XX, pois as vanguardas, a experimentar e a probar, non? Bueno, que ten que ver isto co labrego? Pois co labrego ten moito que ver porque os conservadores do XIX que falaban de patáns, de gañáns, bueno, estamos na cidade de Pardo Bazán, que falou moito diso, non? Pois, de repente, comezan a fundar sociedades folclóricas e a dicer, cuidado que as cidades están medrando a clase obreira, as ideas socialistas están pretendendo nos obreiros, menos mal, din agora que temos o labrador, que cree na familia, que non vai á taberna, porque daquela o labrador non iba á taberna, que é católico, que non cree na igualdade porque sabe do valor que ten o respeto ao señorito. Entón, vemos esa utilización moi interesada e moi oportunista do labrador que tamén se empeza a facer nesta época, non? Podemos debater no coloquio. É sabido que parte do fascismo español, propiamente español, se apoiou no campesinado medio, non? Sociolóxicamente de Castela, pero tamén comentaba con Bruno, non? Está sin estudar porque nos incomoda e porque nos perturba. Que apoio o labrego tivo a ditadura, non? E que beneficios directos tivo en parte da clase labrega a ditadura? Bueno, que hai xente que penso que por idade se lembra da posguerra, e da posguerra rural, e podemos falar diso, non? Por exemplo, entón, hai esta utilización do labrego. E hai tamén un discurso contrario, non? Por exemplo, na esquerda obreira, que está nun momento de efervescencia, de confianza progresista no futuro, no que a industria parece absorbelo todo, entón a esquerda obreira pregúntase que facemos nun país no que a maioría da poboación non son propietarios, son maiormente foreiros ou arrendatarios, pero vive atada a formas primitivas de vida, dependente dun cacique. Claro, como responde o movimento obreiro a algo que non aparece no seu mapa ideolóxico, que non está nos manuais? Tamén é unha pregunta moi interesante que nos pode chamar hoxe nun panorama semellante. Como respondemos a cousas novas que están ante nós, digamos, como militantes ou como activistas, e que non sabemos como catalogar según o noso repertorio ideolóxico? Pois iso pasoulle aos socialistas, aos tenetistas ou aos comunistas na Galiza nos anos 90 do século XIX e a principios do século XX. Bueno, que dicer dos galeguistas? Pois seguramente non teña que explicar grande cousa, porque aquí compartimos esa base xeral, non? Do que a cultura galeguista, somos fillos dela, e está sobre todo en Rosalía, non? Enunciada no plano literario, que é tomar a imaxe pexorativa do galego, desprezativa, sangrante, do bárbaro que nin tan siquiera é moi español, e dignificala, non? Iso é Cantares Gallegos, é iso que fai todo o galeguismo posterior, a xeración nos xa de unha maneira moito máis ambiciosa, defendendo, como dicía Otero Pedrallo, que o labrego non era unha clase, senón que o labrego era a mostra dunha civilización europea tan digna como calquera outra. Entón, o esforzo inmenso do galeguismo, que quizá non valoramos na súa dimensión xigantesca, porque é un fruto co que nacemos, que nos veu dado, é tomar unha marca étnica negativa e virala nun motivo de orgullo, pero non simplemente con frases, non, sino cunha produción intelectual e cunha acción de masas. Hoxe, en xeral, galego non é un insulto, non? Pode ter un certo matiz comiserativo en España, non é un insulto, pero sabes que o foi, non? Que foi, dicir, gallego, como dicían eles, era un insulto, así aparecía no dicionario da Real Academia Española, burro, mozo de carga, palurdo, tonto, e dicir gallego era dicir labrego. E en América Latina o mesmo, non? Pois todo esta reversión do termo e do sentido debe-se fundamentalmente aos galeguistas nese esforzo sostido, non? E despois, finalmente, o libro tamén cava
noutro pozo que nos toca a todos e a todas os que nos dedicamos ao pensamento. O pensamento non digo pensamento académico, tamén ao pensamento nos movimentos sociais, que este paradoxo que nos encontramos sempre. Quen pode adicarse a pensar? A pensar no sentido teórico, a pensar pensamos todos desde que nos erguemos até que nos dedicamos. Pero quen pode pensar no sentido teórico? Quen pode ir ás bibliotecas? Quen pode contrastar ideas? Quen pode? Bueno, o movimento obreiro tivo moi claro a principios do século XX, decía, temos que facelo todos e temos que facer o esforzo por abrir ateneos. Pero as condicións mandan, quen pode dedicarse a pensar teóricamente e quen pode ter tempo libre e a barriga chea e non pasar frío. Entón, claro, o paradoxo de todo este libro, que quen pensan sobre os labregos son precisamente, como pode supoñer, os non labregos. E o tío Marcos da Portela, que sabes que o primeiro xornal de alcance monolingüe en galego, tivo tanto éxito que os labregos de Ourense pensaban que existía o tío Marcos da Portela, porque era un xornal no que falaba o labrego sabio, non? Pero en verdade quen falaba era Lamas Carvajal, que era cego, médico, non? De clase media. Bueno, pois, ese paradoxo no que estamos, non? É que tamén os movimentos corremos ese risco moitas veces de falar no nome de alguén sen saber moi ben se o representamos ou non. Eu agora comento unha anécdota saltando ao presente, que somos de esquerdas, falamos da clase obreira e da clase traballadora. Bueno, somos clase obreira e clase traballadora, pero eu agora traballo dando aulas de galego a inmigrantes, sobre todo latinos, na montaña. Ese son o proletariado da nosa época, masivamente, claro. Non poden falar públicamente, non poden enunciar públicamente os seus intereses. Eu podo falar da súa problemática e describir como viven, por exemplo, mulleres internas en casas toda unha semana, non? Cuidando vellos. Pero son elas as que teñen a voz legítima, digamos. Pois con esta tese pasa igual. Se ledes o libro, se vos animades, non vos esquezades que quen están retratando o labrador son, como se dicía antes, homes de dedos finos, non? Porque había unha diferencia de mans, non? O proletariado hoxe é un proletariado de oficinas e de ordenadores, non só, pero en gran parte, de servizos, non? Pero aquela era un proletariado das mans. Bueno, pois eran homes de dedos finos, non? Ese é un paradoxo do que non damos saído, non? E finalmente, para rematar, cando todos os sectores políticos intentaban definir a sociedade labrega, tomar os seus elementos positivos, criticala, superala, o que fora, aparecía unha nota dominante que é incuestionable, que o que diferenciaba a sociedade rural tradicional galega, non? O vello complexo agrario, que chamaba a historiografía. Do que veu despois é que era unha sociedade comunitaria. E unha sociedade comunitaria quer dicir que é unha sociedade na que os individuos están sometidos ás exixencias do colectivo. Primeiro, porque o individuo non pode sobrevivir sen un colectivo. E segundo, porque a sociedade para reproducirse precisa toda esa bagaxe de coñecimentos técnicos, productivos e culturais pasarlle a seguinte xeración para que ao mesmo tempo reproduce. Entón, esta é unha grande pregunta que trae a tese, tampouco a responde, porque nós, a primeiros do século XX, temos nostalgia da comunidade, non? Vivimos unha sociedade, seguramente en toda a historia da Galiza nunca teñamos vivido unha sociedade tan extremadamente individualista como esta. Estamos nun escenario inédito. Eu entendo que o galeguismo e a esquerda son defensores da comunidade, tamén o é a extrema dereita, ainda que de maneira falsaria, non? Vedes por onde vamos tiros do seu discurso, non? A cuestión é, como lle pasaba aos homes que aparecen nesta tese, como se concilia a comunidade coa liberdade individual, coa soberanía da persoa, ata que punto nos cedemos os nosos intereses persoais a unha instancia maior. A tese non o responde, pero abre este melón, digamos, porque se algo ten Galiza do que nos podamos orgullar ou que podamos estudar, mesmo se queremos críticamente, é unha tradición comunitaria. E seguramente por iso estamos vivos como pobo hoxe, non só polos esforzos do nacionalismo, do independentismo, que tamén, pero sobre todo por unha base étnica de orixe rural que sobreviviu a moitos avatares, non?
Moito obrigado.